Na raiola da igualdade unha amiga rola a fervenza do seu sangue trencilgado de amor. A fervenza do seu sangue verde o río unha canción. Dicirvos que entregamos 19.500 kilos de alimentos sin ninguna axuda de ningún banco de alimentos ni nada, solo das donacións que vos destis a xente da Guardia do Rosalo. Estamos axudando a 81 familia ahora mismo. Empezamos con 20, chegamos a 95 e agora estamos en 81 meses. E teño unha gripe, non é que este nervioso. Quería dar as gracias a moita xente, non? Pero o colectivo de músicos, artistas e estes futuros, quería darlle moitas gracias, porque é un colectivo que eu creo que a veces non está moi cuidado. Quero dicir que son moitas horas de ensayo, preparan música, e sempre que nos os chamamos para cualquier mercadillo solidario, sempre tuvemos o seu apoio. E é verdad que é de reconocer ese traballo tan esforzo, non? E logo quería dar as gracias, a vos. Hoxe xa están os voluntarios enchendo as estanterías. Dicirvos que hoxe aquí recolleronse 650 kilos de alimentos e 800 máis ou menos paquetes. Con iso nos danos para 3 sábados, que é moi importante. Xa polo menos durmo 3 semanas tranquilo. E nada, pois dicirvos que con un pequeno xesto as cousas cambian. Gracias.